Festeiras das despedidas, escapados das avaliacións, charnegos retornados, coruñeses ticos, lectoras de Azorín ou de Marguerite Yourcenar, que naceron un día como hoxe, centroamericanos en Galiza, barcelonesas trasplantadas aquí, espectadores de Salvapantallas, estudantes dos voos dos corzos, traductores rurais, poetas escénicos, lectoras posthumanistas, punkis discas, arrepentidas de perder a 17 edición deste ciclo a última hora, enganchadas polos pelos, seguidores dende as casas, despistados que pasaban por aquí, veciñas da Agra do Orzán, achegados doutros currunchos, amigos e amigas. Benvidos, benvidas á última sesión desta 17ª edición anual de Poetas de Inversos, o recital que pon o ramo ao ciclo de poesía do Concello da Coruña con algo da mellor da actual lírica galega e costarricense. O colofón a esta programación que combina talento galego e do resto do mundo antes dunha pausa estival que durante xullo, agosto e setembro nos manterá á espera de regresar con novas e fascinantes voces. Mentres tanto, a Coruña seguirá a ser a única cidade do Estado onde, de maneira regular, mes a mes, se pode un asomar ás últimas prácticas poéticas non só en galego, senón internacionais. En concreto, a cita de hoxe reúne dous poetas que, aínda que aman o campo, ídelo ver, no Día Mundial dos Océanos, nos visitan dende lugares non costeiros, pero tampouco moi afastados do Atlántico e máis do Pacífico. Dúas voces que teñen experimentado en carne e obra propia o efecto de residencias literarias de países afastados e cuxos versos comparten unha afinadísima atención á experiencia vivida. Pode que non sexan casuais os nomes domésticos que os apelidan: caldeiros que carretan auga, chaves que abren portas, pois o certo é que son poetas capaces de atopar no pequeno significados trascendentes. Pero comecemos pola que, de orixe galega, foi nacer en Barcelona en 1984. Mónica Caldeiro é unha escritora e tradutora formada en Filoloxía e Tradución con especialización na literatura norteamericana do século XX. De feito, como investigadora, o seu estudo centrouse nas poéticas experimentais dos séculos XX e XXI, en especial nas tradicións norteamericanas e europeas. Mais recentemente, a súa liña de pescuda actual está baseada no posthumanismo crítico dende a poesía e o ensaio. Á vez, a súa creatividade arredor da palabra escrita e dita levouna a cofundar o Festival Spoken Word Barcelona, unha paixón que a converteu en pioneira do Spoken Word no Estado español, así como nunha destacada intérprete de poesía escénica que levou os seus versos a escenarios de París, Nova York, San Francisco, Montreal ou Calgary. Falando do Canadá, Mónica Caldeiro tamén foi poeta residente do programa de Spoken Word do Banff Center en Alberta. Cun forte desexo de recuperar e abrazar as súas raíces galegas, uns anos atrás decidiu trasladarse ao rural lugués e dende alí hoxe traballa como tradutora, docente de traducción, investigadora e artista escénica. Mais en paralelo, sempre foi tamén tirando libros do prelo. Vaginas, cartografías e asteroides, de 2013, La música de los planetas, 2015, Avispero, 2018, Latitud Sur, 2021. En catalán, o poema libro Accidentes de Cremar, de 2023, e xa na Galiza, e xa plenamente integrada ao idioma galego, Xerais publicoulle o pasado ano o estudo sobre a poesía de Manuel Carrasco. Sobre o voo dos corzos. Finalmente, a súa obra ten aparecido en revistas e escolmas, entre as que podemos destacar Lupercais, unha antoloxía posible que viu a luz en 2023. Hoxe vai ser estupendo contar co seu xenio sobre o escenario. Con todas e todos vos, Mónica Caldeiro. Fere, fere humano, xa que doutro xeito non sabes. Fere, fere humano, xa que doutro xeito non sabes. Fere, fere humano, xa que doutro xeito non sabes. Fere, fere, fere. Levantaches nas ceiras dun soño. O soño eran ruínas, unha casa de pedra noutra vida de verbas tatavexas. O soño era escoitar as palabras entre a historia das ruínas e como o relato as perfila cunha lindeza perforante. Saíron os teus pés cucú da casa, ola nese amencer primeiro, rompendo o día na erva asomaron e perfectos en esvarar a pedra que antiga gardaba un cadaleito no interior. Os séculos venceron a túa forma. Naceras mortal, quixeras embriagar de chopos malia alerxia e todo, cos ollos hinchados á brente das pálpebras sorbendo un ceo pulsátil. Pediches terra e alguén che deu terra. Pregaches por agua e os regachos fóronche concedidos. Cantaches estrela e fuches catasterismo, inutilidade, beleza, ser e sendo o ser mesmo. Dime, foras libre? Como xurdiu o teu nome desta violencia? Como foi a fascinación polo teu movemento tan universal? Como che inflinxiron así a ti que naceras dese balbucido, desa concentración da carencia? Etimolóxicamente falando, a palabra corzo procede do latín curtiare, que en castelán expresa o verbo corzar ou acorzar, palabra que xa non existe na fala, pero que tiña por significado rabenar a cola de calquera animal. E así o corzo é o animal cuxo rabo xa é rabenado, e o humano o ve mutilado de nacemento, logo o feito de ser nomeado xa nace da violencia. Animaliño, veste ti así? Veste esta cousa masa feita de osamenta e carne e ollos relucentes, ves así o teu escudo anal, o clítoris de Freud, ves o teu voo unha fuxida constante, ves ou es, e es, e vendo, e vendo, e vendo, e vendo. Aquí, un móbil de animais de madeira sangrando con cristais de vidreiras cravados nos pezuños. Tanto se soñou nas autoestradas dos teus vasos sanguíneos, tal foi a loucura herdada. Dime onde, cando espertarías, e cando che falan seculario, ti dis espello, e cando che falan Marti, ti dis carne, dis squirt, facedor de tinguiduras aéreas. Quen te acubillará nas saias? Estás a ferver. Quen che dará acollida? Non un adulto xa inmerso e confiado na súa civilización, non o home público, non. Alguén Que diga e saiba, entenda. Non é para ti este mundo que podo construir, pero é todo teu. Quen será? Di Chuspato. A lingua, calquera lingua no capital, tende o esvaecemento, tende a converterse en algo que se consome, en algo que xa non producimos os falantes, senón que o capital, no seu intento de privatizarnos, produce para nós. Podemos non falar de como está a esmorecer a vida, de como as pegadas de sangue no Sudán teñen vistas satelitais. Podemos non falar de como se superou a temperatura planetaria que fai viábel a vida, de como están a morrer os arrecifes de coral. Podemos non falar. Podemos non falar da poeta que escribe cando corre o pai e deixa atrás a filla, e da filla que deixa atrás todo. Podemos non falar dos meniños en minas coa calor xeolóxica. Podemos non falar, podemos non facelo, se faz favor. Podemos ver as lapas silandeiras do bidueiro na cociña máis rápido do que prende o carballo e do ben que acenden o lume as piñas. Podemos falar esta noite destoutra cousa que nos está a toar o tórax, a nos deter os pés na graxa, inmóviles coa suor baixo o sol, coa hipertermia e a febre, porque disque xa non pasaremos frío nesta intemperie. Podemos, se faz favor, non facelo, podemos non falar, non falemos, non podo aturalo, non teño xeito de seguir coa vida se vivir é isto, non, sí. Ti podes, ti poderías. Por que as fendas da pel que as polas do marmeleiro fan mioincisións coa dozura da estela fanme sentir que algo latexa nesta carótida? As landras substitúen os ganglios doentes que tecen a inmunidade do corpo e a derruban, unha acción minoica para outro mundo sen muros. Podemos non falar, podemos non falar de bacterias, das piroqueta que partillamos coa carracha, do virus que es ti en min e de como comes de min e de como participas na miña morte, do raizame que nos abrangue cada vez máis preto e obriga a nosa presenza común a te sentir o teu bafo na miña face mentres pecho as pálpebras para telo cada vez máis riba de min, a intromisión homicida do teu desexo cando o meu, inda dende os trópicos salvaxes e os mercados de especies exóticas, a zoonose que nos está a unir. Pero non quero falar disto hoxe, non quero, xa abonda, que acontece se albiscamos xuntas o milagre do ceo dourado. Hai moral nesta estética. Podemos contemplar esta beleza mentres todo está a arder. Non haberá paz pros nosos corpos. Non haberá acougo para esta especie. Xa o noso nome común lle restaron a sabedoría que vencella a palabra acción. Xa non haberá paz pros nosos soños. Falaremos neles noutras linguas e trabucaremos nelas, calaremos e tampouco haberá paz no noso silencio. De feito, xamais houbo paz no silencio. Xa perdimos a noción da viabilidade da vida, quedou baixo tantos cascallos nos que os soños se nomeaban noutra lingua que ti e máis eu descoñecemos, pero que falan igualiño que o farían os nosos corpos se buscásemos baixo piares escachizados, columnas derrubadas, cables pelados, teitos gretados en chans en desnivel, o café quente da nai, o saúdo do veciño pasar pola pista, as flores frescas co resío da tía, o riso fraterno do irmán, a confidencia secreta da amiga, a rebeldía da irmá pequena con cantos nos petos, a mágoa da boa que ve caer así dende a nacba a cerrada Da noite. Sabes que escribir en mayúsculas é de má educación? Sabes que é como se estiveses berrando? Estou. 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 Que non nai é a demarcación, a separación da terra cun fío azul que cerna os campos que xa non son campo, que abandonan a súa semántica para chamarse agora parcela, propiedade privada e defensa febril desa propiedade. Este é o meu anaco de terra. Non teño máis ca isto, pero aínda teño este anaco, unha cuspidela pobre, é máis pobre, pero un chisco máis que pobre, son as miñas terras, non é o Estado, é a miña casa, non é a natureza, son os meus animais, e que non nai é, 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 que non. Tocan as campás da igrexa na hora da misa, a porta dá unha parcela pechada por fío, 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 un fío dentro doutro fío, e nese fío hai fíos que cruzan, delimitan cun azul estridente a erva dos campos, as carrachas, as limachas, os alacráns ceboleiros, os ratiños mortos, as flores amarelas, de marca así, deixando a paisaxe baleira. Dime agora, que diferencia o branco no cadro do branco? Esta complicación? Vense as túas mans limpas como as dun profesor universitario. Levas anel? Es febril no sexo? Cal é o teu sutil concepto de espeleoloxía? De que falas cando falas? De que non falas cando falas? De que falas cando non falas? Cal é o teu interese? Con que suficiencia dis os nomes da filosofía occidental? Quen che deu o monólito da lóxica? Se non escorregaras no mármore branco, non sabes de teatros, de mímese ou representación? Queres chegar até o ceo? Non era o que agardabas, iso que chaman chegar. Era unha prea, a ledicia era o proceso que diría Cavafis. A carne de animais mortos por raio non debe ser consumida, a choiva é un intervalo, non fala como fala o berro do intre. Enténdome no sexo, diste, enténdeste na violencia. Non querías afogar. Afogabas, afogabas. Non querías crevar a lanza, matabas moscas cunha galla de loureiro. Non te coñecía no encontro da urbe, só eras membrana dos campos, maquillaxe de cinzas nos teus osos, afogabas e afogabas. Dáballe o teu rostro outra cor, confundíaste cos vivos, non recoñecías outra terra, berrabas por ela, Camiñabas na escuridade, as apalpadelas entre os cans. A erva cuspía limachas, pegábanse os pés en troido de víscera. En semellanza, caía o teu ventre. Afogabas e afogabas. A idade cóntase por aneis. Cruzabas a estrada, asegurabas a pertenza aos camiños. No día e na noite hai sinais que din que existes. Debuxan a túa silueta. A liña dos predadores mídese en milímetros, chámase atropelo. Querían chamarlle progreso, mais erraron nas palabras. Ti non sabes da demencia, só da profundidade dos prados, filmes de terror trabucados demais, escuridade e protección. Doutro xeito chegaba o home. Afogabas e afogabas, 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 afogabas e afogabas. Todo está perdido de antemán, dixo, e dixo tamén, todo o que tentemos cae no inevitável, engadiu, na subxectividade do tempo, seguir e seguir. Nese momento no que calquera intre extingue a súa existencia, non hai xustiza ou inxustiza niso. Só alguén sentado na xanela que escribe unha carta á idade que trascende o tempo. E seguiu co seu discurso. A perda da curiosidade é a negación de amar por medo á morte. Enterra o vencello para non sentir. Inda que non sei se prefiro esta dor e ter coñecido a vida. Bícame na Antártida, onde todo buque que amarra rompe a quilla contra os icebergs e non sobreviven os humanos. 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 Ben, e dende o rural lugués imos sobrevoar agora todo o Atlántico, xa que estamos no Día dos Océanos, ata conseguir pousármonos en San Xosé, a vibrante capital de Costa Rica. Alí naceu hai 57 anos Luis Chaves. Tal vez, se vos conto que de segundo se apelida Campos, entenderedes que se formou en Economía Agrícola. No entanto, axiña se puxo como escritor freelance e publicou un primeiro libro de poemas titulado Anónimo. Era 1996 e só un ano máis tarde, a súa segunda entrega, Los animales que imaginamos, gañaba o premio Sor Juana Inés de la Cruz. Seguiulle Historias Polaroid en 2001 e poucos anos máis tarde Chan Marshall, cuarto poemario que lle valeu o terceiro premio de poesía Fray Luis de León, foi publicado por Visor e confirmouno no Estado español e confirmouno como unha das voces máis destacadas da poesía centroamericana contemporánea. De 2006 é Asfalto, un road poem. De 2011, Monumentos ecuestres. E de 2019, Fuera de la gravidad. Aparte das antoloxías persoais saídas en varios países diferentes, incluído Falso documental, o volume que recompila toda a súa produción poética ata 2016. Pero hai que dicir que Chaves é tamén autor de novela e crónica. Nese sentido, os seus títulos máis destacados son a novela Salvapantallas, 2015, reeditada en 2024, a novela La marea de Noirmoutier, 2017, reeditada en 2020, e a crónica Vamos a tocar el agua, 2017 e posteriormente 2022. Por certo, que a edición de 2020 desta última obra foi escollida como libro do ano pola revista Rolling Stone Argentina. Chaves ten editado revistas, publicado unha chea de artigos e preparado unha antoloxía de poesía tica costarricense. Traducido a diversos idiomas, recibiu galardóns en México, tamén en España, máis tamén o Premio Nacional de Poesía de Costa Rica, en concreto en 2012 polo seu volume La máquina de hacer niebla. Bolsa Jean-Jacques Rousseau da Académie Schloss Solitude de Stuttgart, foi tamén residente de programas en residencia tan prestixiosos como o programa de artistas en Berlín, o DAAD, o do Institut d'études avancées de Nantes, da Residencia de Escritura da Fundación Finestres de Barcelona e, máis recentemente, o pasado ano, da Residencia de Escritores do Malva, en Bos Aires. Toda esa magnífica traxectoria fai que esteamos a piques de escoitar o que probablemente sexa o escritor máis importante de Costa Rica hoxe e unha voz fundamental na lírica latinoamericana. E se en 17 anos, cómpre dicir que nunca antes en Poetas de Inversos recibíramos un poeta tico, hoxe vámolo facer por todo o alto escoitando a Luis Chaves. Gracias, buenas noches. Muchísimas gracias de nuevo por la invitación a la lectura, Poetas de Inversos. Voy a leer primero unos textos cortos y termino con dos poemas un poquito, no muy largos, pero un poquito más extensos. Y pongo el tiempo. El albañil. Un ladrillo a la vez al lado del otro, luego una fila sobre la mezcla fina de argamasa. Así se reconstruye una casa con los ladrillos del anterior, otro orden, pero los mismos ladrillos, cemento, agua, arena. Toda casa se construye en torno a un ladrillo indispensable, el albañil que busca la piedra filosofal. Como aquel que empieza su casa por el humo, pongamos el ladrillo del molde de las niñas en cada almohada, el del peso de la gata sobre el edredón, encima va el de las ráfagas de romero y el del verano en la ducha del patio. Cada pared sostiene una ruina o recibe la sombra del árbol. Toda casa necesita ese ladrillo capital. Si no está, puede verse desde fuera la luz de los veladores encendidos en la noche, un ladrillo a la vez, poco a poco, si vale la pena, toda casa se construye alrededor de ese ladrillo que ninguna casa tiene. Década. Hay que empezar la década otra vez. La línea va torcida. Marino. Lo bueno del mar es cuando nadie se ahoga. Pasó ayer, pero lo cuento hoy, mientras escribe en ellas un nombre en la arena con un palo que vino flotando entre bolsas y hojas y pipas. Escriben hoy lo que conté ayer. La monotonía tiene un borrador que llamamos olas. Son estas que te hacen cosquillas en los pies y luego se van. Son estas que borran Los pies o lo que alcancen, lo que toca el mar, le pertenece. Anotaciones para una cumbia. Afuera, las nubes con forma de nubes. Adentro, preguntas aleatorias. ¿Cómo le llama una madre al hijo que ya adulto cambia de nombre? Abrir el tubo y que 2 segundos de agua tibia sean la única noticia del día de sol que no disfrutamos. 32 años con el mismo nombre no será un exceso. Demasiado tiempo para esta sola certeza. Jamás ninguna nube será mejor que aquel globo con figura de ratón. Un nuevo jugo anuncia la llegada del verano, los pies, el agua tibia, la sal de Inglaterra, sin embargo, nada anuncian. Se fue otro bisiesto sin mayor novedad. De lo bueno, nos quedó lo malo. Ese poema lo escribí hace un montón, como verán ya no tengo 32 años, ¿no? México DF, esa foto donde ninguno sonríe, ¿quién nos creerá que fue de la época buena? Los otros. San José no fue más que luces a la distancia, una constelación administrativa que de noche disimula el subdesarrollo. El resto, latas vacías de una cerveza que despreciaron por tibia, la bombilla insuficiente de un carro con puertas abiertas, el sentimiento que, devaluado, llamamos afecto. En otro orden de cosas, las ratas se comieron el alimento de los pájaros. Me obligas a decir de nuevo, te lo advertí. No bien sale el sol, hay que pensar en las 3 comidas del día. Cada lunes empieza una nueva vida, vivo entonces la semana anterior sin dignidad. En agitadas discusiones imaginarias se nos fue el año, te lo advertí. La memoria y o las estrellas son luz envejecida, iluminan apenas ese lugar donde alguien llama a los suyos desde la puerta y termina una tarde y el plato nunca se enfría. No necesariamente en este orden, las ratas, el alimento, los pájaros. Retrovisor. Los bajos no podemos ver lo que viene, pero en lo que quedó atrás soy un experto. Un incendio forestal y ese metal donde no pegan los imanes. Ocho. Alegro assai. Así llegó el año de abrir cosas con los dientes y buscar la diferencia entre lo que se mueve y lo que no. Imposible haberlo imaginado cuando la palabra favorita era gratis y los meses lentos como la miel, cuando apretándonos hechos un 8 en el baño del bar, cruzamos la línea imaginaria de la simetría. Ordenemos por columnas tipo las hormigas que mataste, las veces que vas a ver tu reflejo en las vidrieras, los mensajes que escribís con una mano. Ahora que suena la canción de estos años, vamos a dividirlos en dos. De un lado, todo lo que brilla, del otro, lo que falta por decir. Que la buena parte de todo esto sea como una banda de Moebius, la única superficie de una sola cara. Y este es el primero de los últimos dos. El título es un poquito largo. Mientras tanto, prácticamente olvidado en el fondo del patio, crecía el romero sembrado en una lata grande de avena Quaker. Ya casi sonaba la campana del colegio al que todavía no asistíamos. Faltaban los divorcios, la crisis del petróleo y King Kong en la marquesina del cine Caribe. Entonces nos cubría algo sin nombre, algo que no pronunciábamos ni adquiría forma alguna en la mente o pensamiento, pero estaba ahí. Y tirados al lado del tronco del árbol de cas, era como si la escritura de la fila de hormigas cambiara de dirección o llegara de pronto un banderazo de Romero o Ruda, o desenterráramos por azar un soldado o pieza de Lego que creíamos perdida. Así sucedía, ya casi se activaba el campanazo ajeno que para nosotros marcaba un relevo al que miraríamos alejarse hacia donde no nos correspondía llegar. Eso sentíamos apenas antes de la campana inminente y algo entendían los animales porque salían de la casa y entraban al patio con el hocico bajo el perro y un rodeo milenario la gata para acompañarnos, para estar cerca de aquello sin nombre ni entonces ni ahora, aquello que nos envolvía justo antes del timbre del colegio vecino, eso que nos cubría o nos atravesaba cuando estaba por sobrevenir. Todo esto sucedía cada tarde, más o menos de los 5 a los 7 años, la abuela adentro, doblada sobre el mueble de la máquina de coser como una bióloga sobre el microscopio, los ciempiés y otros bichos en la humedad oscura debajo de las macetas y los colegiales que apuraban mentalmente la cuenta regresiva. Todo esto pasaba cada tarde exactamente así, pero en primera persona del singular. Y para terminar, este poema que se llama Música nocturna recordada en la mañana. Del lado teórico cuando toca lo pragmático, del lado práctico cuando enfrento la teoría. Suena el teléfono y abro la refri, más o menos así, en fin. Desperté vocacionalmente antes de que sonara el despertador. En el sueño también estabas muerta. Tuve que continuar. Han pasado 2 años, será muy pronto para esto. De lo poco que hablamos queda lo que no se dijo, la voz es lo primero que se borra. Escribo al fondo de la casa, en breve, afuera, se encenderán las lámparas municipales, los pericos cruzan el cielo en diagonal, remolcando al mes de diciembre, y para entender algo quiero pensar en la fantasía originaria, en la alucinación optativa del pecho. En cambio, se impone el crujido específico de las gradas, tu peso haciendo hablar a la madera cada mañana rumbo a la cocina. La masa de tu cabeza, una silueta a contraluz, atrás, ramas y hojas, la luz intermitente colándose también entre el pelo rizado y negro, es el primer recuerdo que tengo. ¿Dónde estamos? ¿Qué me preguntás? La brisa leve nos envuelve en el olor de los cítricos. Time present and time past coinciden tal vez en time future. Eso no te importa. Quizás esto sí. En casa enhebro yo. Pa, coseme estas medias, me dicen de salida sin mirar y sin saber que así te invocan. En el pulso firme y la puntada lenta, en la frontera del dedal, en la fuerza exacta, ni un poco más ni un poco menos, que tensa el hilo para remendar lo que se rasgó. Son las prendas rotas de tus nietas, dos cosas a la vez. Son en simultáneo eso y lo que evocan. Que me deje ya de palabrejas. Ese arpón minúsculo une más que un apellido. Una vez te vi fumar, estirada sobre la manta del picnic, dueña del sol y la inmanencia, el humo por la nariz como una diva del cine, como una mujer que esconde un misterio o un superpoder. Un par de amigas o hermanas tuyas en la imagen distribuidas sobre el cuadriculado del mantel, ni un solo hombre cerca, porque el niño que te observa no cuenta, siente celos del secreto que se le revela, tiene un miedo nuevo, se abre una grieta a sus pies, ella es Mayra, además de mamá. Los botones, alfileres, hilos en una caja de galletas danesas, dedales, broches, acericos y abalorios, cinta plástica de medir. La larga tarde después de la escuela no llegabas nunca del trabajo, o así lo sentía, todo hijo es capataz. Inventariaba el contenido sobre el estampado del edredón, una matriz de carretes, otra de botones, etc. Un taxónomo de 6 años fija los insectos del monólogo interior. Hablabas, ahora que lo pienso, con la boca del horno. En los grados centígrados crece la promesa del pan. Me invitabas a pesar la mantequilla, a engrasar bandejas, a comer como acto contrario a la conversación, las palabras hacia adentro, en la ruta de la garganta. Detrás de la puerta cerrada, el cuarto a oscuras a media mañana, al otro lado de las cortinas el día explota el martillo de la luz contra un solo hemisferio, la derrota convertida en anomalía vascular. Vistos desde afuera, somos cualquier madre e hijo sentados en el bus, la díada que es principio y negación, estampa antropológica de mujer que repasa listas mentalmente mientras hijo párvulo se entrena en la lectura modular, coopere con el ACO. Murió la abuela Carmen y como si la tuviera enfrente veo la vacinilla metálica debajo de su cama y la mancha de sangre con forma de mariposa en la sábana final. Nos heredó la cabellera densa, sana y negra del mestizaje, la suspicacia, las muestras físicas de afecto y la casa del Estado benefactor, que es la página 1 de nuestra mitología. La silueta contraluz, las ramas, hojas, la luz intermitente, un halo rodea tu cabeza. Cada tanto la más oscura cambia de ángulo y es tu cara de madre joven. ¿Estás contenta sin sonreír? ¿Qué te pregunto sin lenguaje? ¿Dónde estamos? ¿Qué provincia? ¿Latitud? ¿Quién cuida la casa? Ese aroma es de naranja, mandarina, limón. Al otro lado de cada desenlace está el embrión de un nuevo final, lo dice la teoría y lo dice la praxis. Está escrito en el reverso de la ropa barata de la infancia, en la letra pequeña de las recetas escritas a mano, en el temblor de las esferas de mercurio que como electrones buscan reunirse, en el ritmo de la Singer, en la cuesta monoparental. Está al fondo de la crisis de los 80, también en el idioma de la madera y las sombras del marquiset. Lo dice el hielo envuelto en la servilleta, la medida de una pizca de sal entre tu pulgar e índice, la cavidad de la piedra pómez, la morfina, tu trazo manuscrito y zurdo. Está escrito en esta canción simple con hilo y aguja. Es fácil de borrar. Sumo ahora, y qué joven eras cuando me gradué del colegio. Esa noche bailamos por primera y última vez. A media canción dije, ya me tengo que ir. Y por unos segundos no supiste dónde estaba tu mesa, te vi de espaldas desorientada. Otro día repetimos, quise reparar, ya se sabe lo que pasó. ¿Vas a volver? Si pudieras, ¿vendrías como Mayra o como mamá? De las fotos recortá mi cabeza y la de tu esposo, quédate con las de tus nietas y la del humo azul y leve de cuando no rezabas. Se hizo tarde y todas duermen, cabe más distancia entre cada ladrido y viene como un mazo un pasaje del final. Emergiendo de las profundidades del desahucio, dijiste: "Ya no veo a mis nietas ni las toco". Y de inmediato volviste al lugar vedado. Una silueta contraluz, atrás ramas y hojas, la luz intermitente, es el volumen de tu cabeza y cuando cambia el ángulo y aparece tu cara, veo una mano pequeñísima buscando tu boca, tu mejilla, tu nariz. ¿Dónde estamos? ¿Cuánto falta? La tela suave de la brisa nos envuelve antes de lo que vendrá. Muchas gracias. Pois moitas grazas, grazas, querida Mónica, por acompañarnos esta tarde e grazas tamén ao, hai que decir, aínda que non se notou, esforzado Luís por aceptar recitar nesta Coruña a tan só 3 horas de ter aterrizado neste continente despois de cruzar todo o Atlántico e aínda lidando con ese cansanzo e con ese jet lag. Moitísimas grazas por ese esforzo grande por compartir a túa magnífica poesía connosco. E bueno, grazas sempre ao Concello da Coruña, claro, o seu servizo de normalización, ao Centro Ágora, ao persoal de sala, ao técnico de luces son Óscar Domínguez e o responsable do streaming, Alberto, na nosa habitual alianza coas librarías de barrio, hoxe é dende a Gaiteira, dende onde nos acompaña por primeira vez a libraría Mal Hablada. Benvida, Pilar, e moitas grazas polo esforzo tamén de achegarnos os títulos tanto de Mónica como de Luís, a quen aínda teredes un cachiño por si queredes, pois, felicitalos, abrazalos, pedirlles unha asignatura ou en calquera caso mantelos espertos un pouquiño máis como nos mantedes expertos no, a nós, vos, público sempre atento, curioso e a vez tan cariñoso como pouco complacente á hora de que sigamos achegándovos os nomes da poesía de Galicia, do resto do mundo, da maior calidade e diversidade. Reencontrarémonos á volta das vacacións de verán, aló polo 5 de outubro será. Ata entón, gozade deste trimestre estival, tede fantásticas lecturas e oxalá que a conciencia poética nos axude a sobrelevar este mundo convulso, cruento, inxusto e voraz, pois con toda a humanidade que reside na emoción feita palabra. Moitas grazas sempre, unha vez máis, a todas e a todos. Moi boas noites e despidámonos aínda de Mónica e máis de Luís con este cariñoso aplauso.